never changes. Boy. Yuna. Comeza a Gruta de Guizamaluque. Un podcast da revista Morcego. Benvidas e benvidas a Gruta de Guizamaluque, programa número 5 da sexta tempada. Deus bendito, estamos vivos e vivas, como non? Veña, vou quitar a musiquiña xa detrás porque senón creo que se escoita un pouco alto, non me importa, porque non teño como baixarlle, non teño faders, non teño mesas de son, así, somos rudimentarios, somos vos, somos aquelos, somos pobres, pero temos moito corazón. Hoxe, de novo, claro, vou, non sei se poñervos primeiro a falar así como voz en off, non? Co fondo aquí de pantalla, xa sabedes que agora podes ver isto en vídeo, dende hai uns, bueno, dende o principio da tempada. Así que vou ir presentando o equipo primeiro, en plan podcast, non? Como que caras novas a ver a hoxe, serán os de sempre. Poden ser as mesmas voces, pero poden ser outras, non o sei. Temos primeiro a Juan San Martín, compañeiro. Moi boas, como andades? Estás ben? Que tal todo? Estás a gusto? Estás... Estamos nun podcast de agasallo este, non? O de... Hai dous. Agora en marzo. Sí, porque outro foi moi atrasado, non? Outro foi atrasado. Non sí. lembro cando foi. Si foi en marzo, Pero pero creo que en febreiro non chegamos. Creo que foi algo así. Vale. Temos outra voz tamén, este de Juan San Martín. Igual é outra cara, non sabemos logo, non sabemos a operación estética. Xa faremos o face reveal pronto. Eu si sei, isto para darlle emoción. Oye, a xente temos que facer algún tipo de fío, non? Narrativo. Temos por tamén dende Marín a... No, bueno, xa non é Marín, xa sei que tal, pero dá igual, eu pa min de onde nace un sempre hai certo respecto por esa terra. Temos a Sara Orozco, compañeira. Moi boas, hai que ir actualizando a ficha, de persoaxe. Pode ser. E temos tamén, por suposto, como non podía ser de outro xeito, dende algunha illa do Océano Atlántico, temos a Anita Veloso, a maior do pelo rosa, compañeira, que tal? Pasa, peña, que tal estades? Algunha illa, non sei. Algunha illa, pode ser de... máis grande ou máis pequena. Imos poñer as caras aquí, a ver se sale todo ben. Efectivamente. Ui, non, a miña non, está apagada. Dios mío, que desastre, non. É fuerte. A ver, agora xa debería estar. Aí está, estou. Ole, que maravilla. Que tiña apagada para forrar batería. Xa sei que vos non me vedes. Bueno, a xente non sabe, creo que xa repiten algunha vez, vos non me vedes porque non... Hai algunha maneira, isto, claro, non o sei, hai algunha maneira de que a xente me poida ver mentras utilizo... Podes utilizar un webcam para dúas funcións ao mesmo tempo nun ordenador? Entendo que sí. Pon dúas e faz logo así rollo realizador con diferentes planos, tío. Sí. Eso... Sí. Quero decir, sí. Canto carto vai custar isto? Sí. É dicir, o sea, non tal. Oye, é a vida así. Oye, podo pedir unha, non? Sería moi loco, non? De pedir material, non? Municipal. Eso sería prevaricación, é un delito. Estamos aquí, reunidas de novo. Dicíamos programa número 5 da sexta tempada, co cal xa vamos avanzando. Xa é marzo, que me parece como unha tolemia moi gorda. Perdón, marzo sí, pero casi abril. Me parece como unha puta fantasía isto, unha trama gordísima que nos meteron aquí. Pero o ano avanza, que vai pasar polo 30% do ano. 33%, algo así, seguramente. Terrible. 40% mellor. Hai que buscar esa conta de Twitter que... Esas cosas son agobiantes. Compromiso de do ano. Paquetes, ¿no? Charlie, por favor, es unha agonía. No, pero que quero vos que os diga, en nada Play 5, en nada Play 6. O sea, que a cousa, tío, jijijijaja, pero logo Play 6, choramos. Porque, claro, pasan os anos e choramos. E logo Play 6 e volvemos a estar con Next Gen, la Next Gen. ¿Sabes? Estamos falando de Next Gen.
Veña, xa sabedes que ahora o podcast pois non fala de nada en concreto, nin hai nada preestablecido, incluso isto roza xa o de Buenafuente Iberto, que é improvisación continua, non? Este rollo de non hai guión, non hai nada, cada quen fala do que queira. É unha mágoa que vos non poidades ver a miña improvisación, que é estar con outro corte de pelo o do anterior e con bigote, que é como non podedes velo, pero é outra, vai habendo sorpresas ao longo do ano. Ti sigues co pelo rosa, non hai ninguna sorpresa nese sentido, igual un día co pelo azul sí que pode haber unha sorpresa. De todas formas, non imos a molar que a xente quere cear e pareceme algo super correcto e nos falar de videoxogos que do que no fondo pois facemos aquí de cando en vez. Número 1, non sei se queredes primeiro facer un resumo do que imos falar cada quen. Eu sei que teño que falar de Dragon... Bueno, non é que xogase, eu non xoguei aínda Dragon's Dogma 2, pero hai que falar, supoño, da polémica dos DLCs e todo isto que houbo, que me parece pois sempre pois moi interesante, sobre todo cando é algo malo, non? Que aquí encántanos falar da miseria, non? Da movida. Temos, pero onde sacou eso, Juan? Pero é un maletín. Esos son os verdadeiros maletíns. Esos son os verdadeiros. Isto sí que dos maletíns, De Real el Real Maletín era un puto peluche de se a xente soubese, míralo. O xogo Jusant que mandaronme o kit de prensa e viña o Real Maletín, a xente pensando billetes, tal, e un puto peluche do chino. É un carracho. Non é un carracho. Increíble. Non, é un... Non sei, é un monstruiño que existe no xogo. Impresionante. Ademais, isto é boísimo, porque a xente da radio, o sea, a xente que nos escoita só, como que non, sabes, non ve nada, non entende nada, e pode imaginar calquera cousa, que sempre me parecerá magnífico, non? Que da igual, non? Que? Sí, Dragon's Dogma, os temas dos DLCs, xa sabedes que saiu o xogo, non podes volver a reiniciar o xogo, tens que seguir nesa partida, montouse un Cristo porque non podía tal, e en PC podes borrar os datos, en PlayStation non sei se había algún tipo de solución, montouse a de Dios, porque logo dixo, no, es que el juego es que es así, bla, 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 los creadores, tal, e logo, no, es que se vende el DLC para reiniciar el juego. Entón a xente, como ben feito, pois tomou unha bastante mal, e a min pareceme ben, que o tome así a xente, digo, creo que hubo xa unha rectificación de Capcom e iban meter algo nun parche, ainda non puiden ler estas contestación que sacaron ao 100% para ver que cambiaban ou que iban mudar, se metían esta opción ou non, xa me contades agora. Eu vou empezar polo contexto. Logo, quero falarvos de varias cousas así random. Balatro, arruinei a miña vida estas últimas semanas con Balatro, non sei se alguén sabe o que é Balatro. Balatro é un xogo, vale uns 20 euros, pode ser. Bueno, está en PC, PlayStation, creo que vai chegar ao móvil, está en Switch seguro tamén. É un xogo de cartas, é un póker, é póker, vale? É un xogo que se xoga coas reglas do póker, o que pasa é que como hai power-ups, é como tamén hai un toque de roguelike, o sea, vas facendo runs realmente, o sea, xogas partidas, pero que son como unha run, onde tens que ir gañando como a puntuación que te enfrentas, é algo... É difícil de explicar, facilísimo de entenderse, coñeces un pouco o póker, non? Pero xogas sen ninguén, xogas como un solitario ao póker, vale? Pero con power-ups, e a de Dios es Cristo e tal, está guapísimo. O sea, é destas ideas que me pareceu boísima, de verdade. O sea, é unha cousa destas que dis, joder, que guai que alguén diga, vou facer esta movida porque me parece un diseño de xogo espectacular, de coller algo que xa sabemos que existe, como neste caso é o póker, e coller as súas normas, as súas cartas, a súa forma, pero darlle unha volta completamente diferente e facer un roguelike con iso, vale? Por así entendernos. É unha puta maravilla, vale? Eu pasei estas 3 semanas, de verdade, super recomendable, xa vos lo digo de entrada. Xogón, Goti, eu creo que gastar non... Se te pasaba no voando tamén, claro, te metes na droguilla, non é isto, é Dota, e logo dices, onde se me foi el año? Ai, non sei. Sí, xa vos lo digo, vai estar nomeado, pero 100% convencido aos GOTY. O sea, no xogo este independente e tal, pero 100% convencido. Clásico comentario de primeira metade de ano. Sí. O sea, bueno, este vai estar, pero xuro vos, vendeu máis de 1 millón de copias. Xa vendeu máis de 1 millón de copias, que me parece pues, un número, evidentemente, que sabedes que é unha barbaridade. Vale, Balatro, non sei se que máis había por aí apuntado, que máis as veis así, no? Eu quero falar do adiamento do GTA 6, así moi rapidamente. Quería falar un poquinho do Future Game Show que houbo a semana pasada, pero bueno, a verdade é que moi pouco, porque penso que ningún de vos o bichedes, entón tampouco me poñera nomear todos os xogos que se anunciaron, porque foi 1 hora e media de evento con mogollón de títulos. Podes dicir as túas sensacións, podes tirar da emoción e non tanto do podo barrer para casa, do cualitativo ou non do cuantitativo.
E logo, evidentemente, hai que falar da nova da semana do mes da quincena do ano, que é o anuncio de que está en produción a película dos Sims. Ben, Eh, correcto. xa falaremos. Tamén tiña notado o Teño Switch ganas. 2 que se filtrou por aí, a presentación de xuño de Nintendo. Eu non, podemos pensar se iso canto de real ten ou non, xa sabes que nós nunca solemos falar moito de filtracións, pero tampouco non creo que se desvele aí ou que se fale de nada que non estea máis ou menos claro nas cabezas de case todo. Do que máis a cousa de ver o que queren filtrar ou o que pode ser, eu creo que molaría máis falar do que nós imaginamos ou que debería ser a Nintendo Switch 2, se ese é o nome final ou non, da igual, pero que lle pedimos nós a ese upgrade ou esa nova consola de Nintendo que é esa para a Switch. Juan, non sei ti que querías falar de certos running, se a memoria non me falla. Eu falarei de Rise of the Ronin, que é o xogo exclusivo de Play 5 despois de Final Fantasy para Está este mes de guapo. marzo. Guapo non é o mellor adxectivo para falar de de Rise of the Ronin, precisamente, sobre todo con todas as queixas que houbo co apartado Vale. gráfico. Vale. Un xogo que pode chegar a ser entretido e divertido, pero hai que ter moito cuidado con el. Vale, not GOTY. Non, para nada. Para nada. Ves, Ana, ves Está como moi tamén lonxe. hai not GOTY neste podcast, tío. Vou apuntar todas estas apuestas que estades a facer e en decembro pasamos lista. O mellor, bueno, ti, Balatro vale. non se lle ve e Ronin Jovdi. Balatro? Por que non? Balatro está nomeado xa. A Balatro igual pásalle como a Dave the Diver, que estivo nominado a mellor xogo independente, a xente saiu, non, porque ten detrás a Tencent, non sei que. E igual Balatro pásalle algo de, non, está financiado por Irak, non pode ser isto un xogo independente. Por Irak, por Afganistán. Pode ser. Sara, ti vivas con algo así concretísimo? Para un pouco do que teño moitísimo hype, que xa saiu en inglés e mañá vai sair en castelán, de X-Men 97. Por unha vez vou falar algo dun pouco fora dos videoxogos e Pareceme correcto, mollo un total. pouquinho. Total, xa xente está aquí para contarnos, ¿no? O básico, ¿no? Hai videoxogos, da igual. X-Men 97. Había algo tamén dun xogo de Marvel. Podemos falar xe disto e xa o deixamos. Empezamos aquí o podcast oficialmente. Saliu un tráiler deste de Marvel, como era? Hydra, Marvel, como se chama o xogo? Marvel 1943, Rise of Hydra. Bueno, ese xogo vai ser unha miseria. Xa vos lo digo eu. Vale, arrisco, vou mandarme un triplo dende aquí. Ese xogo ten unha pinta terrible. Porque a xente dicía, la hostia, é unha cinemática. Eu pensei que había gameplay no trailer, porque dixen a xente moi emocionada. Non hai gameplay. E simplemente vemos a Capitán América e aos rapaces a Black Panther e tal. Non digo que, quero dicir, non teño ningún problema con estes dous personaxes, ni moito menos coa trama que nos queren contar, ali nunha París ocupada, Segunda Guerra Mundial e tal. Pode valer, non? Pero que estiven buscando información non atopei nada da compañía que o fai, Skydance ou algo así, non sei que é un conglomerado que fai series para televisión e películas, non? Aí metida Amy Hennig, que a que fixo a triloxía original de Uncharted. A ver, sí, pero está confía, claro. Goti decembro. Eu confío, pero que a compañía en sí quero decir, non hai un estudio básico ou típico detrás, quero decir, o mellor aquí, pois oxalá comer máis palabras sempre. Isto é sempre, de calquera cousa. Pero neste caso, cero confianza o que me dá os nomes que ven aí metidos. Non o digo polo nome de tal, senón que pode ser, pero unha persoa e un videoxogo non se fai con unha persoa a día de hoxe. Entón, certas dúbidas. Dende que saiu de Naughty Dog non fixo nada potable. Claro, e certas dúbidas tamén coa idea de que sexa Marvel's Games e todo isto, o sea, que controle o mercado, o propio Marvel, que Marvel está nun nivel agora mesmo a nivel cinematográfico e de series e de produtos así que dá medo velo. O sea, dá medo. Non sei se biches Madame Web. O sea, non vamos falar de Madame Web, pero cuidado, Eu teño unhas ganas de vela polos jajas, a verdad. Cuidado, O sea, eu non vou facer ninguna crítica que si el WoW, que si non sei que tonte. Para nada vai diso. A mí é que me parece unha peli terrible en sí, de guión, de CGI, de decir basta todo, por favor. Non escoitei ninguna soa boa reseña, pero é que ninguna. É que non é boa.
É que é terrible. Eu creo que de verdad este é o punto, de verdad, o último punto do UCM, do universo cinematográfico Marvel, de decir xa está ata aquí, sabes, de que xa non hai nada que facer con isto. No, de verdad, eu lo digo, de que creo que o punto máis baixo, só pode subir. Pareceme ben, que suban, que sigan facendo pelis de superheróis e que fagamos o que queira e todo feliz, pero de verdade que esta peli é do peorciño que vin en moito Podían tempo. facer outras Está cousas, xa. fai boa a Monster Hunter World. Bueno, non é Non World, é é Monster tan Hunter. mala. Non é Non tan mala. Non é tan mala. É mala, pero non tan Fai mala. boa, Exacto. fai boa, vale. O sea que con eso, pola miña Eu opinión, facía podemos... tempo que non O lembraba problema... ver o reparto dunha película, porque saíron sobre todo Dakota Johnson, Sí. basicamente dicindo isto é unha puta merda Sí, sí. e o peor é que dixo non é o típico de, bueno, pasaron como 5 anos ou así, xa podo falar máis abertamente, non, fixo meses despois da saída Sí, sí, da é a película. hostia. O sea, as propias actrices e tal dixeron claramente que eran temas de contractuais, de que tiñan que facer unha peli con isto, de que non sei Sí. que había pasta, que había cousas que había que cumplir de outras cousas, en xeral, o sea, cousas que levan a cousas, literalmente, de contratos, e que había que sair adiante, pero é impresionante, a propia xa como se deixou levar o tema. Non importa. O problema Estábamos con Black con Panther estos sí. xogos é que dame un pouco de cousa de que ao mellor pasa como con o xogo dos Avengers, de que as persoaxes xa non interesan tanto, xa non está no interés público tan na Chegan tarde. alza todo o de os superheróis, sobre todo dos antigos, entre moitas comiñas, eu que sei. Con Spider-Man vale, porque está Tom Holland, está aí a tirar moi forte, pero Capitán América, Black Panther, non sei. Seguramente xa non teña moi boa recepción xa por iso, porque a pesares de que as mecánicas sexan boas e o xogo en sí sexa bastante atractivo, se non lles entra por interés a xente tampouco, por moi bo que sexa, é difícil que chegue ás cifras que seguramente espere, porque seguramente esperarán cifras gigantescas, como sempre. Vou discrepar por non raya, perdón, por non por discrepar a gratis, non? Pero que eu creo que hubo xogos como Spider-Man ou como Batman que non dependían de ningún momento histórico ou cinematográfico de fans concretos, simplemente eran xogos moi bons. É verdad que Spider-Man é un superhéroe probablemente o máis querido e bla bla bla, non? Pero que non dependían de que estivese ben ou non a súa personaxe a nivel global, non sei se me explico. O xogo mesmo valía, non? O sea, xogar un Spider-Man era boísimo, e xogar os Arkham de Batman eu creo que tamén, non? Non creo que fose polo traballo de Christopher Nolan, non? Que se volvera a poñer Batman de moda ao longo deses anos. Entón, eu creo que se fa un bo xogo, o xogo funcionará, porque a día de hoxe joder, YouTube está aí, os youtubers recomendan. Se un xogo é bo, creo que o sabemos todos, case é raro que se escape un xogo bo. Non sei se me explico. É raro que un xogo bo realmente pase inadvertido, se realmente é bo. Este xogo vai ter publicidade, co cal saberemos rapidamente se é bo ou malo, se funciona ou non. Eu agardo como a ti, perdón, o máis un tema Avengers ou algo así, non agardo nada. Entón, se vai pa diante ben, se non, pois nin caso. A cinemática pareceume totalmente básica destas de acción, E mañá de temos historia. Mañá temos un novo xogo de Marvel, porque hoxe compartiu iso, Marvel, precisamente, como unha especie de arte, non, cos personaxes ocultos, e xa filtrou Forbes que vai ser como un hero shooter 6 contra 6 estilo Overwatch, pero de Marvel. A ver, Entón, a ver. a mí non me interesa un Overwatch. carallo. Vai de Eu estou tan luxo cheinha Overwatch, xa destas Vai de cousas. luxo Overwatch, Sí, vai. efectivamente. Sí, vai de É carallo. fantástico, Overwatch 2, máquina de xogo. Bueno, pois igual que Máquina de perder Payday, os que 3 que outro día tiña 0 xogadores en Steam. Cal? Cero xogador, cero. Pero en Steam Steam. Payday 3 hai 2 semanas. 0. Mira, vou meter Tiña máis, tiña máis 3. Payday 2. Home, mellor agora ten algún, pero... Payday joder, 3, agora mesmo 264. 2009 do 26 Payday de 2. abril. De marzo. Payday 2, Payday 2, máis. 28.271. La vida. 20.000 Bueno, máis. pois veña, seguimos aí falando entón de cousas. Imos ao lío. Por abrir o tema este xa o melón. Dragon's Dogma 2, xa sabedes que saiu este xogo, sei que é a hostia, innegablemente fronte a calquera erro que poida haber deste lanzamento ou calquera crítica totalmente lexítima que estea a recibir
etcétera, das que falaremos agora en concreto das dos DLCs e tal. Sei que é boísimo, sei que é un RPG completísimo, boísimo, tendo en conta que vimos de Baldur's Gate 3, non? Que hai un nivel aí a xente no fresco e tal, non ten que ver moitas mecánicas, non? É un xogo diferente, pero si entra dentro do roleplay gaming. Tivo esta polémica no seu lanzamento de que se empezou así como a funcionar moi rápido, non? Como a pólvora o tema de guai, pero que non podo reiniciar a partida, non podo gravar un slot e comenzar un personaxe novo, non podo editar o meu personaxe, etcétera, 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 non? Entón rapidamente si dixo, pero por que non podo iniciar unha partida nova? Por que teño que netar así? E era raro, non? Porque é certo que a día de hoxe é moi extraño o xogo que non nos permite pois borrar unha partida, reiniciala ou incluso ter varias partidas en conxunto para, por se queres ir cun mago un momento, por se queres ir cun warrior, por se queres simplemente probar cousas, non? Non é tan raro. Dragon's Dogma neste sentido pois non se pode. Dragon's Dogma 2, vale, falamos, por suposto. E non se pode. E a xente empezou a criticalo ferozmente, e creo que razonablemente en certo sentido, non? Tampouco hai que liarse a hostias por isto, pero sí que teñen certa razón, non? Sobre todo, máis aínda, cando pouco xa se ve que o problema é que podías mercar esta posibilidade, non? De iniciar xogo ou de editor de personaxe fora tal. Que podes acceder dentro do xogo a estas opcións, podes, pasado o tempo, dedicar recursos, horas, etcétera, etcétera, non? Eu con Capcom, aquí vou falar algo rápido de Capcom. Capcom a min gustan os xogos que fixo ao longo dos últimos anos. Super fan de Capcom, super fan de Devil May Cry 5, super fan de Resident Evil, todos os remakes que foron sacando, super fan de Monster Hunter, non teño ningún problema con Capcom en sí, ademais pareceme que ten un motor gráfico potentísimo, que fai xogos que molan, subiu o soldo dos empregados, creo que vimos unha noticia no Xapón. Ok. Pero é certo que os dos micropagos levan tempo traballando aquí, e quero dicir, Resident Evil tiña unha chave mestra que podías mercar de se quixer. O propio Devil May Cry vendía as gemas, que realmente as gemas pois podías mercar cousas no xogo e avanzar máis rápido e tal. O sea, esta dinámica non é nova, vale? Se alguén estaba despistado ou pasou delas no xogo que mercou e non se quixo fixar ou non tal, xa estaban aí estas dinámicas. É dicir, Capcom non é nada novo, vale? Non é o rollo Electronic Arts nin o rollo Ubisoft, pero non é nada novo que Capcom pida por algo chulo do xogo, literalmente como unha chave mestra no Resident Evil ou como xemas no Devil May Cry para poder mercar armas, traxes, etcétera, están aí, vale? Estaban aí xa traballando. Entón, esta dinámica mellor sí que parece un pouco abusiva demais, o de non poder empezar unha partida, ou literalmente, cando realmente empecé, por exemplo, podías borrar a carpeta, bla, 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 co cal sí que había certa dinámica, porque, pero en fin, non está dentro do propio xogo nem do deseño. Houve certa defensa de que se o xogo estaba feito así, se había que respetar a idea, pero claro, logo o DLC pois rompía isto. E bueno, está este DLC, pero está como 200 máis, quero dicir, o sea, aparecen 200 micropagos que podes facer, ou 200 cousas que podes comprar, que dentro do que cabe, como digo, da industria, tampouco debería sorprender a ninguén, porque isto le vas aplicando moito. Gusta, eu non son fan, xa o sabedes, do DLC que se obtén no xogo de algún xeito, do DLC que non aporta nada máis aló de rapidez e todo isto, non son moi fan, vale? Pero a industria hai anos que traballa así, e Capcom hai anos que traballa así. Entón, opinións desta movida, se alguén quere comezar, por exemplo, Juan, e logo que fale Sara, Ana. Pois eu cando despertei xa estaba Dragon's Dogma no mercado, eu xa sabía que ia haber polémica, pero co tema do rendemento, porque xa as reviews falaban de que o xogo ia moi mal en PC, en consolas pois non había demasiada solución, entón en PC era como o punto crítico para ver se os usuarios, típico con mods, podían melloralo. E cando me metí en Steam pola mañá xa estaba todo o problema, non? A discusión, a movida aí de que había micropagos. Eu non caí nese pensamento, non? De, efectivamente, Capcom, se, por exemplo, vas a Monster Hunter Rise, que eu teño aquí diante, ten 252 DLCs, e se compras todos, custante, non sei, 500 pavos, unha cousa así. Entón, é o que diste. Dos Sims sí que sendo peor. Claro, é nivel os Sims. Oye. Resident Evil 4 o remake son 120 pavos de DLCs. Entón, efectivamente, Capcom non é extraño que faga este tipo de políticas económicas. E claro, cando comecei a facer a nova de, joder, aquí hai un tema, non, de que se está a falar disto,
o compañeiro que analizou Dragon's Dogma díxome que non entendo cal é a polémica. Eu non caín porque non xogara o xogo e prácticamente ninguén xogou o xogo nese momento. El falábame de que sí que é certo que podes mercar estes elementos dentro do xogo, pero que é realmente extraño que chegues ao punto de que precises mercalo por fora, con diñeiro real, con cartos. Entón, era un pouco seguir esa medida de Capcom de ofrecer os elementos por fora do xogo e que non era unha forma de crear unha necesidade, non? De tes que sair para irte a Steam e mercar. Entón, creo que co paso dos días calmouse un pouco a situación de que a xente comezou a xogar e decatouse de que, mira, realmente non fai falla mercar estas cousas como a chave mestra de Resident Evil. É un pouco mercantilizar os trucos, non? Ou rentabilizar o tempo que ten a xente para poder xogar e dicir, mira, non queres facer isto, non queres conseguir o diñeiro dentro do xogo para mercalo na tenda do pobo, pois podes ir por fora, pero eu creo que a maior parte dos xogadores non o fan, pero se están aí, estes micropagos é porque a Capcom lle funcionan. Total. Quero dicir, Capcom ten que sacar bastante pasta disto, porque co paso dos anos isto non desaparece. Sí, eu sempre digo, calquera cousa que este nun videoxogo e o vayan repetindo ou dunha saga, dun estilo de facer xogos e os van repetindo e que alguén gaste cartos nisto. E sobre todo cando é que leva tempo facer cousas nun videoxogo. Quero dicir, leva tempo implementar cousas, leva tempo facer obxectos, leva tempo facer historias. Se Capcom, Electronic Arts, Ubisoft, en xeral, quen queira, que se sean moi fan dos DLCs, e que dan cartos. Innegablemente, iso é importantísimo que di Juan, o sea, no, alén de que nos... É que é curioso, porque a veces entras en internet parece que ninguén fai uso disto. Sabes, que diste, pero por que perdedes o tempo facendo DLCs, non os queremos, non fai non sei que... Pero alguén ten que estar gastando auténticas burradas para telos. Porque senón non compensaría. Quero dicir, nin as horas que costa implementalo, nin as... Vale, que sea un obxecto que xa vai estar no xogo, sí, bla, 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 non, tal. Pero, joder, están en todos os xogos desta compañía. Eu creo que a polémica iba, sobre todo, co tema do editor de personaxe e co tema do reinicio do xogo. Non tanto dos outros E o DLC. do viaxe rápido, non? Porque se E o do non viaxe lembro rápido. mal, o viaxe rápido, efectivamente. Non sei se queredes comentar algunha cousa máis. Eu creo que, personalmente, creo que o tema DLC está moi falado. Creo que nós falámoslo aquí 1000 veces. Eu sempre non son fan dos DLCs que me afectan a experiencia. Non sei. Igual Ana, que traballou nos videoxogos ou formou parte do equipos de deseño de videoxogos, non sei como se viven os DLC desde dentro. O sea, é como... son obrigatorios? Quero decir, a día de hoxe son obrigatorios. Quero decir, un DLC é algo que digas, oye, hai que meter... Encantaríame sabelo, pero non nos deu tempo a sacar un videoxogo como para vivir o desenvolvemento dun pase de batalla dun DLC ou algo así. Non me deu tempo, non me deu a oportunidade. Eu fiando un pouco con iso, e quería comentar un pouco de corrida. Bueno, primeiro que todo, dicir como sempre que encantadísima de que a xente se queixe porque bastante en contra da maioría de DLCs, porque considero que son cousas que deberían poder desbloquearse, salvo expansións moi grandes como as de Witcher 3 e demais. Pero falando diso, comentar un pouco o caso, non, de Baldur's Gate, que a xente estaba a pedirlles o Baldur's Gate 4, DLCs, expansións, e eles mesmos comentaron que non van facer nin unha cousa nin a outra. Non por nada ético, nin por nada de mirade que vos somos ou que malos somos, sendo máis que nada porque dixeron que xa probaron a facer expansións, xa probaron a engadir contido e que non lles saíra moi ben. Que non lles mola o rollo porque non lles soe sair moi ben económicamente, por algún motivo. E que non van facer Baldur's Gate 4, que queren distanciarse de todo o que teña que ver con dragóns e mazmorras, e que van facer cousas distintas e seguir practicando porque son moi ambiciosos. Palabras textuais. Falaban os de Larian Studios de precisamente este tema de que eles non sacan DLCs e non fan expansións. E din que o maior problema para que algo así se produza son os accionistas. Din eles que para a proliferación de DLCs o cancro son os accionistas e que eles non teñen. Os únicos propietarios son Binks e a súa muller, o sea, o dono e a muller do dono. Teñen os dous a propiedade del Larian Studios. E ten unha participación Tencent,
importante, pero creo, o sea, non ten dereito Tencent a certas decisións importantes Creativas, en área non? de estudio. Sí. Entón non poden decidir se sacan un DLC ou non. Bueno. Evidentemente podemos cagarnos de novo no capitalismo, lóxicamente, sen máis. Evidentemente Sempre. estas Non decisións... quería dicillo, pero No, efectivamente. dicilo, pero sí. Sempre. No, bueno, está claro que a decisión de meter o xogo, máis pasta dentro dun xogo, o sea, cobrar pasta dentro dun xogo, evidentemente é unha decisión que quere xente que invertiu pasta nese xogo para sacar máis cartos do xogo. Punto. O sea, non hai... Bichedes o discurso que fixo Alana Pierce non sei se foi nos premios do GTC, Non. Game Developers Conference. Bueno, é que claro, se non o bichedes, pero sí, falaba diso, basicamente do que Geoff nunca falou ata agora, que foi a situación da industria agora mesmo e de que realmente todo polos accionistas e por non baixar o prezo dos stocks, basicamente. Iso é o máis importante de todo. Sí, Sí. puto capitalismo, sempre. Sempre. Bueno, pois seguinte tema, comentamos así os DLCs, pero bueno, eu creo que é un tema manido e tampouco vou pararme moito, e ademais xa está contado. Creo que Dragon's Dogma querían corrixilo, querían meter algunha cousiña por aí para paliar as críticas. Correcto, eu creo que un estudio escoita as críticas lexítimas ou tal que a xente faga, pois ben. Eu creo que tamén aquí hai un parte de como se di, de non tanto de ética, non é... É que hai queda buenismo, vale, nestas cousas ás veces de, vale, si, escoitamos a comunidade, toma, pero se non chega a haber unha protesta así xeral e tal, aí quedaba, sabes o que me refiro? Aí estaba metido, o sea, se cola, Non e se non, pois... considero tanto queda buenismo como unha recollida de cable, sabes? Sí, pero que les Non é venden, tanto sabes? que... Logo na súa Sí, mensaxe sí, non por di, nos suposto. equivocamos, perdonad, tal, no, máis bien dicen, bueno, escoitamos a la comunidade, sabes, rollo de, bueno, escoitamos e nos parece que sí que é posible, non é, oye, disculpa, a verdad, isto era unha puta mierda e tal. No, é un rollo máis, bueno, igual igual tes razón, tal, non hai ningún recoñecemento de nada, simplemente, veña, vamos a... Sempre a ver onde está o límite para que Sí. o cliente pague, basicamente. Sí, exactamente, non? Que ás veces te sintes un pouco... Que é o problema ás veces de certos xogos e de certa industria que está pasando, de que ás veces parece que te sintes, non sei como dicilo, non vou dicir un restaurante, porque tampouco creo que todo sea aplicable a por cousas en Google e estrellitas, non? Pero sí que parece que tes que estar todo o tempo pendente de que non cha colen. Non sei, neste videoxogo dende hai un tempo a esta parte. Sabes, sempre hai algo que dices, oye, tes que estar atento a comprar un xogo e dicir, pero isto que é? Pero por que está isto aquí? Sabes, ou por que teño que pagar por isto? Porque e hai tempo que está pasando isto nos videoxogos en xeral, é un problema. Menos mal que a xente, pois polo menos a xente que fai videoxogos falle caso a Twitter que é a hostia, sabes? E que igual o día que as compañías digan pechamos Twitter, é dicir, pechamos as contas de Twitter, xa non se teñen que preocupar de nada disto, sabes? Desaparecerá o problema, sabes? É como os meus pais, como non saben nin que existe Twitter ao mellor, pois todo é máis doado, en plan de, sabes? Porque en Twitter gañamos eleccións, en Twitter dominamos o mundo e tal, pero logo non se transmiten nada na vida real, non sei. Entón, pois nada. Máis cousas. Eu creo que Sariña, podes ti comentarnos esa cousa para meterla aquí no medio. Nada, comentar que a semana pasada saíu o estreo da nova serie de X-Men 97, a secuela directa da serie dos 90 dos X-Men, como o propio nome indica. E nada, a preguntar se a bichedes, impresións, decir que a animación intenta imitar un pouco toda o aspecto e estética da anterior serie, incluso fixeron unha páxina web inspirada tamén nos 90 para anunciar os persoaxes, ¿Ah, sí? a intro está calcada, a outro tamén está calcada, e notase moitísimo que está feito con moito agarimo para os fans, aparte recolle e calca esteas dos cómics, está moi ben, a verdade. Creo que a primeira e moito tempo, ao menos, que conseguiu un 100% de calificación en, creo que Rotten Tomatoes. Que guai. E a ver, alégrome porque a verdade Qué sí que guai. se nota que está feita con moito agarimo. Non sei que vos pareceu Sí. a vos, se bichedes algo. Eu sei, vin o episodio primeiro onte, bueno, é que eu non sabía que era unha serie nova. É que eu cando vin ali en Disney, dime conta de que era unha serie nova cando en plan, cada semana
un episodio novo, non? E dixen, coño, pero isto entón é novo. Entón me de conta, claro, esquismo no 97, claro, a serie era anterior ao 97, era do 94, creo que máis ou menos se estrenou. E non sabía que era pensei que era un remaster ou algo así. E cando empecé a ver a intro, digo, coño, pero isto sí que é unha serie nova. E moi contento de ver de darlle esa oportunidade, porque é certo que un homenaxe bestial a esa serie dos 90 que foi mitiquísima para nós, non? Estábamos a Barín Club, por se alguén non o lembra, a Patrulla Xe, tamén logo en Megatriz, Neos, bueno, Neos non, en Megatriz ou Jetix ou algunha, eu creo que volvín a vela por aí, pero convencido a Patrulla Xe da televisión de Galicia, non? No seu momento. É a típica serie dos 90 de acción, intentando levar moi ben o camiño do cómic, non? E todo isto, un relato casi bastante adulto tamén en momentos, contan a guerra dos centinelas e todo isto. Entón a serie esta, como dicías tía, empeza onde acaba a outra, é unha continuación pura, secuela a tope. E pareceume ben. O que pasa é que, cuidado, non sei ata que punto me cega a nostalgia. Eu teño estes produtos, vou esperar a que acabe completamente, a ver que nos contaron, que fixeron, que tal e cual, vale? Porque eu teño medo a estar cegado de novo pola nostalgia, non? Porque nos cines están botando cazafantasmas, non? Non sei en que Jumanji, non sei en que mundo vivo, sabes? Eu dende hai 5 anos por aquí non teño nin idea en que ano estuve a vivir, se estou repetindo a miña vida, está Jumanji por aí, está cazafantasmas, non sei cantas pelis levamos a de cazafantasmas. Entendedes, non? Que quero dicir, entón digo, este outro intento máis moito agarimo sí, pero que outra recuperación dunha serie, por que non pode? Sí. Non sei. Teño certa... Quero miralo un pouco con distancia para non ilusionarme demasiado coa serie esta. Eu vi o primeiro episodio, está ben, moloume, sen dúbida. Moloume a estética, moloume a homenaxe, moloume a historia que me parece que me queren contar. E agradecino, vale? Igual que cando, por exemplo, pasoume, quedei flipando con Pluto, non? Pluto está unha miniserie que está en Netflix, dun anime que, bueno, hai que vela, vale? É puro homenaxe aos animes dos 90, a hostia, increíble. Pluto, impresionante, o sea, do mellor que vi este ano, o ano pasado xa, ano pasado supoño que xa entraba a finais de ano, pero vaya. E nada, entón teño certo medo a esa nostalgia, sabes, que nos invade constantemente. Isto fixérono porque querían, por agarimo, ou fixérono porque hai que volver a recuperar esos mitos dos 90 e tal. Mólame a estética, porque eu son moi fan desas series. Nada máis que engadir. Sabe un episodio por semana, vi un solo, hai 2, mañá sai o terceiro. A ver que como sigue. Non sei, Juan, ti se llevas de algunha oportunidade tamén ou... No, o primeiro teño que darlle unha oportunidade a Disney Plus. Da Disney Plus Non directamente. teño suscripción. Oye, podes piratealo No. tamén, Aquí xa sabedes Sí. que... A ver, Que No, pasa? pero eu estou moi desprendido. Disney. Tampouco podemos... Videoxogos, sí, tampouco... A ver, vamos a piratear Disney agora, o sea, a me parece... Non, eu teño Disney Plus, Se alguén pensa, no, Carlos, pirata... Non, a verdad, sí que pago por Disney Plus, pero compartidamente con miña irmá. Que eu entre meterme unha peli e unha serie, métome unha peli. Es máis As de únicas pelis, series ti, que- sempre. As únicas series que vexo, que estou vendo, é Invencible, Ben, e estou agardando a The Voice. ben. Pero Viches a de The ademais Boys, pero a dos rapaces, a da que están na universidade? A Gen 5, non. Pois estaba mesmo universo, igual che gusta. Se che gusta The Boys, pois bueno, que che Sí, gustará eso. pero foi un pouco de spin-off, dame preguiza. Sí, bueno, pois non estaba mal. Eu vine e dixen, vale, pois máis cousas deste universo de bestia, no? A puro de locura. Vale, deixamos o parte audiovisual aquí e seguimos con videoxogos. Juan, se queres falarnos ti de So Running, The Rise of the Running. The Rise of the Ronin, o videoxogo, un dos videoxogos polémicos, non tanto como Dragon's Dogma, dende logo, pero bueno, houve debate ao redor de Rise of the Ronin, porque é o exclusivo principal de Sony para marzo. Non sei cal é o seguinte xogo exclusivo que ten Sony, a verdade. Non, agora pensando non o lembro, pero vamos, é o seguinte despois de Final Fantasy VII. Sí. E había expectación por ver que sai de aí, por los trailers, que era unha especie de Ghost of Tsushima, pero coa man de Team Ninja por detrás. Xa sabemos, Team Ninja, os Nioh, o fabuloso Stranger of Paradise, Bulon Fallen Dynasty. Hai material aí para xa saber o que podemos anticipar. Xogo de acción, super frenético,
moitísimas posibilidades en canto a temas de armas, armaduras, técnicas, variedade de todo tipo de accións dentro da batalla. E iso está presente. Diso é o mellor do xogo, realmente, todas as posibilidades que tes para atacar os inimigos, para defenderte, é moi dinámico o combate. Hai moitísimas posturas, tes que cambiar de postura para atacar os inimigos para poder contrarrestarlles. Podes facer contraataques en modo de parry, baixarlles unha barra como de resistencia que se chama ki. Bueno, o combate moi ben, hai que ir intercambiando cos armas secundarias, hai moitos elementos que podes recurrir dentro dunha batalla, como coller un barril e lanzárselo a alguén. Super ben. Por aí Team Ninja, non xoguei todos os xogos de Team Ninja, pero creo que está moi acertada. E logo, claro, aquí chamouse a Rise of the Ronin como o xogo máis ambicioso de Team Ninja. Por qué? Porque pasan dos xogos lineais que tiñan atado de agora a un mundo aberto. Eu creo que aquí onde non é o peor do xogo, é que é un mundo aberto excesivamente desfasado. É un mundo aberto que de primeiras a impresión que dá é absolutamente negativa. O apartado gráfico que tanto se criticou de isto é un xogo de Play 3. A ver, eu cheguei no pensar de joder, este é un xogo de Play 5, este é un xogo exclusivo de Play 5 que tan só sae na consola de Sony e supostamente tiveron que sacarlle todo partido, non? O sistema. Non. É increíble. Hai momentos, sobre todo na primeira zona, que as texturas son pobres, parecen de outra xeración, moi mal. A primeira impresión é moi mala de Rise of the Ronin. Logo sí que mellora bastante. Logo hai 3 zonas principais, na segunda e na terceira gaña moito, porque a primeira é moito bosque, moito campo sen nada, só é unha cidade, par de povos pequenos pero sen moito carisma, moi repetitivos entre eles. Pero a segunda e terceira zona sí que xa mellora moito, son cidades moi grandes, con edificios, os efectos visuais como que recargan moito, non? O que ti ves na pantalla a nivel visual gaña moito co paso das horas. Pero esa primeira impresión é negativa. E logo o que non se perde en ningún momento é que ese mundo aberto é o típico mundo aberto de Assassin's Creed de Ubisoft, de ti abres o mapa, está ata arriba de iconos, pero unha cousa exagerada. É dicir, ti podes tomar fotografías, podes rezar en santuarios, podes deter fuxitivos, podes restablecer o orden público, é dicir, atopar gatos que están perdidos. Hai demasiadas non, pero hai moitísimas tarefas por facer, non tes por que facer ningunha, pero é moi posible que entres nese síndrome de teño que quitar todo o que hai no mapa e limpalo. E logo non ten ningunha repercusión a nivel narrativo que fas aí, é como simplemente tes que sacalo. Vas conseguindo melloras efectivamente para o combate, para o árbore de habilidades e demais, pero non ten importancia. Nese sentido, como digo, está moi anticuado. Sí, ten un pouco algún que outro evento de mundo aberto que vas por aí co cabalo camiñando e aparece alguén que axúdame porque vale, entras na mesma dinámica. Logo ten un apartado tamén que meteu aquí Team Ninja, que é do sisilo. Eu son moi fan do sisilo. Aquí pasei no ben, pero por carencias do videoxogo. A inteligencia artificial é absurdamente mala. Nivel, estás a matar a alguén a 5 metros, o inimigo que está a 5 metros non se decata de que está a suceder, non escoita nada, é sordo, cego, mudo, o sea, moi mal nese apartado, pero bueno, o desplazamento que co que máis te moves no sisilo, que podes subir a tellados e demais, está super ben. Tes unhas as que podes despregar en calqueira momento, podes planear coas as, tes un gancho para subir a diferentes puntos do xogo, escalar. Nese apartado está moi ben. Ten algunha barreira excesivamente artificial, é dicir, podes escalar con ganchos unha torre facendo piruetas e de repente hai un valado moi pequeno que ti és máis alto que el, pero iso non podes saltalo. É como, a ver, que pasa aquí? Pero bueno, o desplazamento genial. E por último, a historia. A historia está plantexada nun contexto real, pero logo hai un desenvolvemento ficticio. O plantexamento real é o ano 1858 en Xapón,
nunha etapa moi decisiva para o país, que é o momento no que están a chegar moitos potencias estranxeiras, Estados Unidos, Francia, Reino Unido, queren entrar no país, non, para aproveitar os recursos e tal, xa sabemos o típico colonialismo. En Xapón hai un debate de debemos deixar pasar esta xente ou non, aproveitámonos dos seus recursos, dos seus coñecementos ou non. E hai unha loita interna dentro do país a nivel político e a nivel militar e civil tamén. Entón, a trama está chea de contexto político, de que debemos facer, isto é mellor para o povo, non? Non ten moito interese e ademais pérdese moitísimo nunha cousa que o xogo ten máis de 50 personaxes secundarios. E máis de 50 personaxes secundarios cos que ti podes establecer unha relación que logo ten recompensas a nivel mecánico. Danche melloras os personaxes, aprendes novas técnicas, estadísticas, pero claro, iso dilúese moito co paso do tempo, porque ao final só tes pois 4 ou 5 personaxes que máis ou menos son permanentes na historia e algúns aparecen, hai unha presentación de tes que recordar o seu nome e hai tantos nomes xaponeses, tantos nomes estranxeiros que acabas por esquecer de, mira, me dá igual, vou tirar para diante e que xeso que Deus queira. Solteme o brazo, señora, por favor. Deixeme marchar. Bueno, pois, Entón, non sei, un é pouco un xogo- entón non. É un xogo moi desequilibrado. Tengo a parte Oportunidade de... perdida. Que a min, en canto a lore, a verdade é que o que acabas de explicar me parece interesante. O mellor porque me interesa o tema xa de por sí. En canto a lore me parece interesante, pero polo que estás dicindo parece que é un xogo que abarca moito, pero non aprieta demasiado. Como que quere coller un montón, pero quere ser moi grande ou moi pretencioso e ao final pois se acabou Sí, o sea, supostamente de desenvolvemento. o que sabe facer Team Ninja é sabemos facer combates moi ben feitos. Iso é o que mellor se lle dá a Team Ninja. Aquí están super ben, son entretidos, hai variedade, podes utilizar arcos, fusiles, pistolas, espadas, Pero katanas. unha pregunta, ten algo que ver con Nioh? Quero decir, no sistema No, nada, pero Nada, non é un Souls, nin bebe de ningunha mecánica de... bueno, sí que bebe de que hai unhas misións específicas que podes xogar en cooperativo. Eu non puiden xogar en cooperativo porque cando fixen análise atopa ti o analista australiano. Sí. Nesas misións, se ti achegaste a unha especie de fogueiras dos Souls, aí recárganse os inimigos. Pero son emisións específicas. No Pero en mundo sí aberto non non é, pasa o iso. sea, quero decir, que a xente non espere nada que un Souls ni nada polo estilo, que se busca este xogo, ainda que sexa de Team Ninja. Bueno, tes o ritmo de ataque, de enfrontamento con alguén dun Souls, pero máis dinámico. E máis de tes que facer un parry, non tes que buscarlle tan a espalda ao inimigo, é máis frente a frente. Imos chocar espadas, imos voute facer moito dano. É super gore o xogo, de cortas un brazo, decapitas a alguén. Estamos vendo algunhas imaxes, bueno, en vídeos eso de YouTube, pois van acompañando de imaxes, teño aí de fondo algún, bueno, un trozos do primeira parte do xogo grazas a Mac Ice and Fire que lle collín, non commentari full game. Non sei se está saindo, supoño que saltaches. O apartado de personalización do xogo. Sí, puxeno un pouquiño por guardar a personalización, sí. Está moi guai, ten moitísimas opcións. Ademais un personaxe, bueno, un dos predefinidos era o de Nioh, o personaxe de Nioh directamente, non, por exemplo. Pero a mí unha cousa de Team Ninja que non me encanta, non sei se a alguén lle gusta moito, é o tema de literalmente podes ter 2000 armaduras. É como seguen con iso, non? Tens que pulsar R3 entras nun menú de filtrado das armaduras por categoría, por nivel, é como, a ver, tío, cale a mellor, sabes? Paso de Terei unha hora para ver. Bueno, pois así foi o noso querido, bueno, non sei se decepciona, claro, decepcionante, bueno, non sei, un exclusivo. Veremos como vende, como funciona. Xa só polo feito de ser exclusivo, moita xente mellor que la chegarse ou non, ainda que pode mellorar, quero dicir, isto é algo que pode mellorar, refírome en base a parches ou non parece, non? Ti falas de propia experiencia de xogo, de deseño, son erros de deseño. A nivel visual sí que ten algún fallo técnico, de parpadeo, de pouco de popping por aquí, por alá. Vale, iso corríxese. Pero o que non podes corrixir é o que te interesa a historia, os personaxes secundarios. Bueno, pero a IA, por exemplo, que é algo que te saca un pouco do xogo e tira o mando pola ventana e te di, ala, a cociña.
Sí, Non pero creo bueno, que a melloren, aí é difícil, non? Nada do non sei. compromiso que teña co xogo. En minixogos tamén, tes tiro con arco a cabalo, un xogo que como de dados tamén. Bueno, preguntabas De antes empresas, por claro. se alguén se quedou coa pregunta na cabeza de cales van ser os exclusivos de que quedan por chegar a PlayStation 5. Busquei aquí unha lista e puxéronme este ano, vale, vou ler os que xa saíron tamén. Vou coller así un micro porque estou aquí lendo no outro ordenador. The Last of Us parte 2 Remastered. Helldivers 2, este saliu bo, non? A xente está falando Sí, está falando ben. está petando. Sí. Final Fantasy VII Rebirth, Rise of the Ronin, de que falábamos agora, Silent Hill 2 Remake. Este xa falaremos, que teño moita gana de que ves a luz este xogo, que seguro que vai ser boísimo. Está Blobertin aí traballando, increíble. Stellar Blade, Fairy Games, Lost Soul Aside, Phone Stars, Phantom Blade Zero, Death Stranding 2 e Marvel's Wolverine. Marvel's Wolverine xa este ano? Non o sei. E despois do leak que lle fixeron a Insomniac. Sei, Dubido. eu non conto con el Por este costume, ano, espero un Data deste ano retraso. non ten. non ten, Que non non ten. ten. Non sei, isto aquí creo que meteron en plan de la alegría, ¿no? Salto de fe, ¿sabes? O tipo tirándose de no Assassin's Sí, Creed, sí. pois salto de fe total, ¿no? Aquí do hobby consolas, hobby consolas o artigo que estou lendo, non sei. Igual é bello, ¿no? Pero non sei cando sacaron este artigo, pero a mí non me soa de nada. Bueno, vale. Pois eu vou vos falar de... Ou queres falar ti, Ana, xa directamente primeiro? Non sei. Poucas cousas, poucas cousas, algúns titulares, pero así de xeito moi rápido, se queredes podemos pasar agora por eles Veña. un pouquiño. Vaya, Para vamos, comezar, dispara. te entendín para. Para comezar, cos rumores de adiamento que temos do GTA 6, que estaba anunciado para a ventana de 2025, para a primavera de 2025, pero parece ser que internamente pois está comezando a dicir que vai pasar para 2026. Sorprendida? Non. Decepcionada? Home, a verdade é que tampouco moito, porque é algo normal e sobre todo cun xogo tan grande como GTA 6 que ten unha expectación tan brutal, ou seja, é o xogo máis anticipado dende GTA 5, penso eu. Agora mesmo. Está claro que Rockstar non se vai arriscar ningún milímetro a que isto poida non funcionar dende, o sea, imposible. Que Rockstar vai a sacar un xogo que non claro, que non sexa unha semi-revolución na industria. Ou que te saque algo que veña nun estado como un, bueno, non tanto, pero que veña nun estado un poquinho que nos lembre a Cyberpunk 2077. No, imposible. Rockstar non, porque parte da reputación de Rockstar vende aí de crunch, jiji, jaja, todo isto mal, vale, pero logo saco este puto pepino, sabes, de Red Dead Redemption 2, sabes, os collos do cabalo, pero logo tes aquí o puto xogo perfecto, sen DLCs ou case sen eles, ou non sei que, aquí o tes, en plan, bla bla bla, toma. Sí. Toma. Que ademais, o sea, xa se está comezando a ver que algo non está indo ben a nivel de produción interna cando están facendo tanto fincapé en obligar a xente a que volva á oficina. E de feito destes rumores está dicindo de que é moito do rollo de traballar dende casa, porque eu non sei como é esta situación en España agora mesmo, pero ao menos aquí en Reino Unido e en Estados Unidos a xente está moito na súa casa, non está indo á oficina. Entón, iso din que lle botan a culpa a productividade no xogo e a como está indo a producción niso. Eu creo que E o que dicías ti. como boa España, rapidamente a xente aquí foi recuperando todo presencialidade. Sei que en algún sitio non, sei que teño algún amigo que pode traballar aí porque, bueno, o seu chollo é que dá igual estar no ordenador, non cambia nada, vale, non hai. Pero, por exemplo, onde eu traballo non hai esa traballas presencial, non sei. Sendo tan brutal tamén o crunch, sendo tan brutal o crunch Sí. como é en Rockstar tamén, que é coñecido por iso, pola xente dormir debaixo da mesa, pasar dun entorno de crunch a un entorno en que a xente curra na súa casa e se loguea e se desloguea cando ten que facelo, e diante do ordenador. Pa que dormir debaixo da mesa se podes dormir na cama? Ou debaixo da mesa da túa casa. Ou debaixo da mesa da túa Perdón, casa, moito mellor, claro. Claro. Foi en febreiro que saiu un comunicado dun sindicato de Reino Unido co tema de Rockstar dicindo que
a decisión que tomou a compañía de veña, todo o mundo de volta ás oficinas a traballar, sen opción, que está a causar uns graves problemas entre os traballadores de algúns non poden, algúns cando se Claro. chegou ao punto de podes traballar na casa, pois mudaron de fogar, fixeron outro tipo de vida e agora non poden pedirlles isto. Claro. E hai moita É queixa, que están aí eu como entendo, igual é intentando unha facer forda, unpopular opinion a miña, pero eu non son individuo, non son moi fan da non eu prefiro traballar presencialmente. Ollo, isto non significa que alguén non lle... Claro, se ti fas a vida de ti tes unha posibilidade de traballar non presencial e montas a tua vida en base a iso, evidentemente, se ahora che din que tes que volver non ten ningún sentido, porque non, o mellor non podes conciliar, o mellor vives vives, non sei, noutro país ou o que sexa, pois non tal. Ora ben, eu como traballador, fora de que o meu traballo mellor directamente non se podría facer por motivos X, eu recoñezo que non me gusta que o meu lugar de traballo sexa a miña vivenda en xeral. Vale, porque xa me pasou no seu momento coa oposición, eu iba á biblioteca e volvía porque me parecía que estabas nun círculo moi vicioso de traballo na casa, pero esta é a miña experiencia, non a... Quen lle funcione de puta madre, pero eu tampouco son quen. A min non son quen e eu traballo nun entorno creativo no que eu preciso estar en contacto coa xente. Sí, tío, é que exactamente, é que hai cousas, que hai preguntas, o sea, ao longo do día eu teño que responder como moitas preguntas, sabes? Non sei se me explico, de un lado para outro ando. E iso con un móvil ou con internet sería moi complicado. Quero dicir, o sea, pero isto xa digo, é as miñas experiencias laborais, non a comparto con nada, nin a comparo, simplemente eu recoñezo que eu... Depende do traballo. Exactamente. Depende do teu traballo e punto. Está claro, non? Pero recoñezo que no meu, no momento en que houbo non presencialidade e tal, a cousa era moito peor. Creo. A miña opinión, vaya. Bueno. Pois sí, a pero que lle recordo, funcione... Exactamente, a que lle funcione, que aplique ese é un dereito que ten, que por suposto que lle odean e que poida vivir con el tranquilamente, e ademais, sobre todo, se a súa vida está configurada en base a eso, por suposto, respeto ao traballador máximo, como non, vaya. Vale, máis titular aí, tes algún así solto por aí perdido? Sí, iso por unha banda, un moi breve de Phil Spencer que estivo a semana pasada no GDC viña falando de que viña xogando coa súa Lenovo Legion Go que pois como que está así falando moito das consolas portátiles, como unha Lenovo, como unha Steam Deck, como unha Nintendo Switch. Entón, pois, moita xente está comezando a falar como agora estamos comezando a falar tamén da PlayStation seguinte, da PlayStation 6, pois tamén de que unha nova Xbox, pois o mellor sería así en modo portátil, e aquí se volve a confirmar unha teoría que, a mesma pesadez que eu sempre estou repetindo de o que faja Nintendo, uns aniños despois aplican os demais, que evidentemente a potencia que ten unha Xbox e unha PlayStation, que evidentemente unha Nintendo non a require, pero que digamos, eu como digo sempre, Nintendo un poquinho sempre abrindo o camiño, o meu titular de Nintendo. E o último que quería decir é que foi o Future Game Show a semana pasada, que foi un evento que a verdade que estivo bastante guai, un pouco longo demais, 1 hora e media de evento, 50 xogos ou máis que houve aí, e logo ademais un post-show con entrevistas, con desenvolvedores e todo. Alégrome moito de que exista o Future Game Show, alégrome moito de que non todo sexa Geoff Keighley, que haxe un espacio onde xogos máis pequenos e máis humildes podan brillar. Ou o que saco do evento, porque foi demasiado grande como para comezar a mencionar todos os xogos, pero evidentemente os dous xogos que sacou a miña nova compañía, que estou moi contenta, que foron Still Wakes the Deep e Dead Sprint 66, porque eu aquí autopromo, pero tamén un xogo que se chama, que seguro que moitos xa estades familiarizados con el, que se chama Harold Hollywood, que é un xogo que leva 10 anos en desenvolvemento e que é un xogo que está feito en stop motion e que me parece unha fantasía que tedes que mirar o tráiler, porque eu estive en todo o tempo coa mandíbula no chan, mirando para esa precisa de tráiler. Se te dá rollo stop motion, evidentemente non o mires, que hai moita xente que non lle mola nada, pero me parece unha pasada, non vai sair no Game Pass, pero me da igual, Ana se gasta os cartos o 16 de abril en PC, PlayStation e Xbox, me parece unha preciosidade, o sea, tedes que miralo. Non sei se estás poñendo imaxes agora, pero se non estás poñendo, ponas por favor, porque é precioso. Repíteme. Harold Hollywood.
Harold, H-A-R-O-L-D. Ahí está, xa teño. Hollywood. Bonitísimo. Bonitísimo. Release data, supoño que este, deixámoslo por aquí. Espera, que 16 de eu, abril. Isto non teño o gato aquí, non teño como que acceden aí de wow, tal, se activa, non temos eso. Aí está, ahora está se vendo. Que xa só para facer o trailer, tío, 2 anos de traballo. Se xa 2 anos de traballo, todas as cinemáticas e todas as partes de gameplay que puxeron aí, pero vamos, xa é que me parece unha fantasía. Eu super fan do stop motion, unha vez máis a película do Apóstolo, a tope sempre co stop motion. E xa está. Esos son os meus titulares. Pois moi ben. Eu, xa que estás aí co tema de Nintendo, podemos fiar con a cousiña aí o que dices de Nintendo, non tengo miño. Nintendo Switch 2 liqueouse aí o tema de que iban a mosar, ¿no? En xuño sei que imos ter anuncio importante de Nintendo, un Nintendo Direct, pero como chamado, ten un nome especial, incluso se liquera o nome. Non sei se tendes por aí a lista de leaks, que eu non podo buscar agora, pero estaba por aí máis ou menos o que se quería mosar. Da igual, a cousa pasa por unha Nintendo Switch, Eu non vi nada. Non, bueno, non importa moito. A cousa pasa por unha Nintendo Switch 2. É o momento de ensinala ou o momento de anunciar que está aí xa a piques, non? Ou que sexa. Entón, a min dame igual isto. Creo que se fala dun xogo de Sonic tamén, de saída, non sei que máis. Sara, non sei se ti sabes que máis había, que eu non me lembro ahora de cabeza. Non vi nada, estou intentando. Bueno, falabas un xogo de Sonic. Non quero tampouco buscar agora, non, pois se falaba disto. Se me dá igual. Quero dicir, as filtracións son filtracións, tampouco lles dou maior importancia, non? Nin tal. O que sí creo que sí que vai tocando Nintendo Switch 2. Iso sí que o teño claro, que ten que haber unha consola de Nintendo pronto. Porque a Switch, eu sinceramente creo que xa está no límite de ofrecer o que pode ofrecer a nivel potencia e imaxe, creo que hai que ir apostando por algo novo. Ora ben, estaba a miña lista de Reis Magos, non? Que lle quero ou que lle pido a Nintendo Switch 2, e logo vos, se queredes, comentades tamén, facedes a vosa. Unha, evidentemente, pois si unha mellora na pantalla, supoño que será unha pantalla OLED, pero isto xa é algo técnico, xa hai un modelo agora de Switch con pantalla OLED co cal isto manterase, supoño que mellorarán a resolución ou mellor tal. 2, máis potencia, é algo lóxico e evidente. Non sei ata que punto, falamos de Steam Deck igual, estaremos aí, non o sei, non creo, difícil. O que si lle pido é a biblioteca compartida con Nintendo Switch, non? Isto que sexa unha continuación de Nintendo Switch. Eu creo que estamos nun punto onde Nintendo Switch ten unha biblioteca moi importante, realmente importante, onde a xente meteu bastantes cartos, onde houve moito xogo third party que buscaba ese forma de ser trasladable, non? Portátil. E creo que non confío en Nintendo nunca, pero molaría que a tenda de Nintendo pois fose xa unha especie de Xbox Store ou algo así, que quedase, non? Como para sempre aí, ti simplemente podes tirar dela a túa conta e tal. Este para min é o punto máis importante, que falemos de Nintendo Switch 2 como realmente unha continuación. Non é Wii U, non é Super Nintendo, non, despois de NES, non é GameCube, despois destes despois de Nintendo 64, quero dicir, é unha consola que realmente é un upgrade potente, interesante, con xogos que evidentemente non van ser movidos por Nintendo Switch, o sea, unha especie de exclusivos, pero agardo poder compartir a biblioteca, e de non poder compartirse creo que sería un durísimo golpe pa comunidade, sobre todo, ¿no? Venderán millóns de novo, volveremos pero creo que por comodidade, porque creo que Nintendo Switch sí que foi unha consola onde a xente mercou moito xogo antigo ou de third party que utilizamos para iso, tipo Final Fantasy 9, sabes? Para tener Final Fantasy 9 portátil e poder leválo de vacacións. Creo que moita xente fixo ese. E sería interesante seguir podendo facelo. Evidentemente, supoño que seguirá sendo un modelo híbrido. Eu creo que non hai moita dúbida con iso, non debería vela. Entendo que mellorarán os Joy-Cons. No leak dicían que seguía habendo Joy-Cons, vale? O formato de quitar e tal. Pero que, por suposto, melloraban o tema este de drifting e tal. Eu non lle pido moito máis. Eu con retrocompatibilidade asumo e espero tamén que sexa un pouco como Nintendo DS e Nintendo 3DS, que os xogos físicos tamén sirvan, non só a biblioteca. Sí,
Claro, Parece o un é punto que importante tamén. supoño que irán en tarxetas SD, co cal se non queren Claro. facelo porque non lles dá gana, pero eu entendo que o formato escollido para este tipo de sistemas debería ser un SD. Sí, Ou micro SD, pero quero decir, SD supoño, que normalmente ten as capacidades ou máis, debería supoño que irán mellor. Quero decir, unha micro SD depende destas, non sei, se os xogos son mellores ou máis grandes, quero decir, entón terán que tirar de formatos SD e tal, pero bueno. Non sei, un pouco máis lle pido realmente, eu creo que lle vai tocando a Nintendo Switch. E ainda hai nada, hai unhas semanas mercou un amigo a Nintendo Switch, en plan, o sea, ainda, como que, quero decir que siguen vendendo, supoño, non? Unha burrada, que é a consola que ainda me preguntan hoxe, non? Algúna típico no traballo ou tal, e que consola me compro eu? Nintendo Switch. Que non sei, o sea, a min saime así, en plan, Play 5, sí, hombre, se coñece a esa persoa e sei que lle mola os xogos God of War, vale, pues PlayStation 5, pero se realmente o que queres é xogar un pouco de todo, e ademais ter un Mario, e ademais ter así estes xogos máis plataformeiros familiar, non? Que máis, pues, meus compañeros de traballo están máis nesa onda, pois sen ninguna dúbida, non? Non sei, sen ninguna dúbida. Ademais, xa de entrada vas con 2 mandos, como digo eu, parece unha chorrada, pero que xa de entrada podes ter 2 mandos, que non é que tens que gastar 70 euros máis coa Play 5, que non, que só trae un, coño. E isto pois parece unha chorrada, pero que é así. Lástima, isto unha mágoa, que os xogos de Nintendo Switch non sexan un pouco máis baratos, non? Que non teñamos Steam e poidamos de vez en cando ter unhas ofertas loquísimas e todo sería moito máis bonito, pero Nintendo Switch sigue vendendo Breath of the Wild a 70 pavos, me cago en tal, a 70 pavos aí. Pero é Nintendo. Consistencia. Xa sabemos que ten esta mierda Nintendo, que é así. Ten o seu negocio, ten o seu modelo, non regala absolutamente nada. Rara vez regala algo, quero dicir. Ten ese punto totalmente débil de te jodes, se pasas polo meu aro, por aquí, sabes? Hai así un dibujo, por aquí, el Skyward de Zelda, por aquí, sabes? Así. Pero tal, non sei, Juan, ti que opinas de Nintendo Switch 2? Chegará pronto? Estamos á beira de vela. Eu creo que o máis inteligente de parte de Nintendo sería ter preparada a consola para o Nadal deste ano, para vender como seguen a vender ese Nintendo Switch 1. Eu a dúbida que teño, falo con algúns amigos e tal, e como vale, dando por feito pantalla OLED máis potente, máis capacidade, bla, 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 todas as movidas técnicas superiores que vai ter por defecto, pero cal vai ser o truco especial a volta que lle vai dar Nintendo, porque sempre fai algo distinto. Entón, parece complicado porque creo que é unha consola que debería ser moi continuista, pero Nintendo non se queda niso. Nintendo sempre quere ir un paso máis aló. Claro, aquí dúas cousas. Eu por eso non lle pedín nada nese sentido, porque creo que o que eu imagine é imposible imaginar, porque creo que ninguén contaba con Switch, ni ninguén, sabes? Hai un punto tamén que creo que se olvidou a xente, que facedes? Que facedes? Que mímica esa? Consola boa, consola mala. Consola boa, consola mala. Hai un punto interesante de Nintendo Switch que creo que quedou esquecido, como por exemplo, sabes, cando xogabas co cartón, estes xogos que sacaron de cartón ao principio, morreu completa, olvidado, ¿no? O sea, la hostia, que igual revolución, me cago en Dios. Xa está, desapareceu completamente. O Mario Kart este que xogabas, o Mario Kart este que ibas por aí, desaparecido en combate. Supoño que alguén o ten e mellor está xogando como Dios, é a hostia, repito, é a hostia. Víalo dis, joder, que guapo, que guapo. Aplicación máis aló diso non lle volvín ver, nin tal, o do cartón aquel que molaba mogollón, que é verdad, que dis, isto é a polla, tío, é a puta polla. Desapareceu en combate. Entón realmente ao final o que temos é unha consola híbrida que é o que portátil e tal, e iso o que molou, realmente é o que quedou. Entón, cal vai ser a innovación de Nintendo neste lado? É imposible imaginalo, porque xa sabes que nos pode salir con estas cousas, pero creo que hai que medir esa innovación de igual se presentan algo, que guai, non sei que, pero logo realmente o importante é que portátil e se pon aquí. Cal vai ser a deste ano? Non o sei. O sea, a cual salga cando salga, non o podo imaginar. Evidentemente Nintendo sempre quere dar un golpiño, quere dicir, este é o meu, vale. Imposible saber por onde vai tirar. No link non din nada, dese sentido de surprise of Nintendo. Pero xa digo, as innovacións de Switch ao final é que portátil é de sobremesa, porque as outras foron quedando polo camiño na vida desta máquina. Os xogos non aproveitaron esa experiencia, nin siquiera os Joy-Cons tampouco. Non é que moitos xogos famosísimos aproveiten 100% o que nos vende
o que nos vende Nintendo, non? E podo entendelo, que ao final dis, bueno, tal... Como se chamaba, tío, aquelo dos cartóns de... Non sei, espera. Nintendo Labo. Nintendo Labo. Efectivamente. E non... Acabo de buscar 1,4 millóns de vendas dito no ano 2018. Sí, Como se reciclaxe. ninguén nega que fose quero dicir, é un éxito de vendas, funcionou moi ben. O que pasa é que digo que non volvemos ter algo semellante, sabes? Simplemente hoxe, este ano, sabes? Ou en algún momento de, oye, Labo 2 ou Labo 5, que coño, sabes? Labo 5, non, simplemente desapareceu, non? O mellor a seguinte Nintendo. Nintendo está feita de cartón. O que? A traseira de Nintendo? A mellor a seguinte Nintendo está feita de cartón. Pues molaba mazo, ¿no? Mira, fixen rir a Sara, iso é o que me levo do podcast de hoxe, vale? Xa está, da igual, non pasa nada. Lo menos alguén que o pasa ben. Aquí está, estuve vendo. Bueno, Nintendo Labo había varios, ¿no? No sé, estuve vendo por aquí, pero... Bueno, hai tempo que non escoitamos destas cousas de Nintendo que tanto molaban, e dos carros que decía tamén Juan, non sei. Manterá un sistema híbrido, non? Iso estou convencidos todos, non? De que ten que ser algo así. De feito, Tu se non crees o fan, estarei un pouco decepcionada porque, claro, é o que esperamos todos, creo, non? Pode ser, Claro. non sei. É de Non caixón. sei, A ver, pode ten ser como cuidado, con Wii e Wii U, que ao final Wii foi como unha das consolas máis vendidas de Nintendo e dixeron, da igual, imos facer outra cousa que se parece pero é distinta e non se entende. Sí. Pero asumo que aprenderon desa situación. É que A ver. eu pensei unha historia que o mellor é que venden unha sobremesa, vale? Solo sobremesa, que conectada coa Switch antiga pode xogar na nube, en streaming, o sea, reproduce o xogo na sobremesa e ti podes aproveitar a Switch para xogar en portátil por aí, pero realmente a potencia, o subidón está na sobremesa. E logo non tanto na portátil, pero xogas na nube, xogas en streaming nesa consola. Esta é a miña mierda, non creo que se cumpla, non. Pero Habrá darlle que unha ver como volta. aproveitan. Hai moito xogo que podes xogar na nube en Switch. Sí, Hitman, Control, Kingdom Hearts. claro, por iso decía de Eh, reproducilo ti na casa, non sei. O Como sea, funcionaría é algo isto, claro, que- fora, non sei. É algo que lle quiso sacar partido Nintendo. Dicir, podemos utilizar esta tecnoloxía que como gran paso no futuro tamén con Game Pass e demais, Ujú. para levar xogos que por requisitos técnicos non poden estar na Nintendo Switch e se poden sacarlle partido do outro lado. É que non sei, Ujú. para min esa dúbida de que vas facer. Porque non vai ser unha OLED, pero con máis potencia. Non Soamente. creo. Simplemente así non vai ser, eso está claro que non é o estilo Nintendo. Non é o estilo Nintendo ata agora. Como mellor din, si habrá unha consola futura, pero isto é Nintendo Switch 2. Sabes, en plan de, tampouco Game Boy Color. Vale, que sí que foi a mesma consola, os mesmos xogos. Foi Nintendo Switch en blanco e negro. Nintendo Switch en blanco e negro. En vez de ir para diante, para atrás. Ata que os xogos, ata que sexa, o sea, unha mierda. A consola sexa unha absoluta miseria. Sabes? A ver, unha NES. se o mundo, como establecimos o comezo do podcast, se o mundo do cinema non fai máis que mirar para atrás, Pode o mundo ser. da consola mellor tamén. Vamos tirar un triplo. Absoluten todo. Vou tirar triplo. Dalle. Super Switch, en plan, en vez de Super Nintendo, Super Switch, o sea, meter yo Super diante. Super Nintendo Switch. Super Nintendo, Super Por Switch. favor, sí. Por favor, non. SNS. Malos sodes. Vale que Como é unha que miseria de non é unha é- miseria de naming, é unha miseria de nostalgia de apelar a coller ese Super outra vez despois da NES e meterlle diante a ese NES, ¿no? A Super Nintendo. Pero pode volver a utilizar o Switch. termo Super en plan de es la Switch, no os preocupéis, no hay equivoco. No es Wii U, no, es Super Switch, es la polla, ¿no? En plan, SNS non son as siglas de ningún grupo racista ou algo así. Claro que non, para Pode ser. nada. Non, todo ben. Todo ben. Non vexo aquí ningún problema de naming. ningún problema, Para nada. ningún problema de game. De logo, dúas eses así. Así como lóstregos, que non lembran a ninguén, a nada. É unha No, T todo ben. simulando, é unha T que parezca a T que usaba ETA nos cartéis de hai tantos anos, non? Tamén.
Viche desa Jesús, mierda? como a Unha canción locura, esta do grupo de K-pop que se chama ETA e foi grabado en Madrid ou no País Vasco ou algo así. Non, en Madrid. It's not a joke de que hai non tanto de que non sei que foi algo. Bueno, viste todo o cartel do que estaba falando ahora, a referencia esta de que había unha T que usaba. Bueno, hubo un. No. É que isto denunciou no PP, bueno, denunciou, refírome que puxo en redes sociais rollo de que ali, creo que o candidato de Bildu, pois como que no cartel había unha T que Ai, por lembraba favor, sí. a Que maravilla. sabes, a T da caligrafía así de tarra, ¿no? Entón, como meteron aí como un tiraplo da hostia, en plan de, isto, claro, la Roseta. relación entre todo de seta, de novo, sabes, que aquí en Galicia igual cola, ali igual non tanto, sabes, dis, a ver, hombre, está, sabes, non sei. Ai, que riquiños son, de E tiraron verdad. así esa é mierda que- de tal, e claro, ao final, claro, o único que fixeron é como dar a coñecer o candidato de Bildu, como mellor non era o tipo máis coñecido aínda do, sabes, como que lle xa lle faz, non entendo nada do PP e tal. Pero bueno, cada quen coa súa movida, non? Co súa De movida. campaña. Bueno, non sei se queda algo por contar a Balatro. Me queda a min, pero máis que nada recomendación, vale, rápidamente, 5 minutos, non máis. Balatro, reglas do póker, pero en roguelike. É unha locura, xa o sei, pero sobre todo este é o típico xogo que creo que os videoxogos ilumínanme bestialmente cando vexo isto de unha idea básica, dunha idea como un xogo que xa existe, reconvertímoslo loutro, é a hostia. E faz 1 millón de copias, e veña pasta para o estudio, que non sei nin cal é, a verdade, non o teño, nin estudiei de quen inventara, pero pareceme boísima idea. Se sabe de xogar o póker, non é que saibade xogar a Balatro, realmente simplemente tes que saber o que é unha parella, un trío full, todo isto, está explicado no xogo, e logo o título pois é rapidísimo, aprendes moi rápido, simplemente van saindo jokers, o sea, a cuestión é ir sumando cada vez máis puntos, vale? As mans valen X puntos, pero podes subir nivel das mans, podes ir como buscando equipo, realmente que é un roguelike onde vas mellorando, cando perdes volves a empezar de cero, acabaches a run e tes que volver a empezar ata chegar a ronda 8, que é cando remata o xogo. Vas desbloqueando novas cartas, vas dándolle power-ups ás cartas para que sumen máis, vais tendo multiplicadores. É difícil de explicar, moi fácil de xogar, creo que hai que velo. Non, nin o poño detrás porque da igual, é así pixel art, é moi chuliño, é unha barbaridade de xogo, xa vos lo digo. A mí encantoume porque creo que é un xogo tamén de moito vicio concentrado. Eu vim viciando como 2-3 semanas como un animal, dende que, bueno, non sei, dende agora, dende o último programa, como un animal, e agora xa empezou na aceptación de desintoxicación, xa que xogamos un pouco menos, e caín no Hades. Pois alguén lle interesa, que estás xogando agora? O Hades. Volvín comprar o Hades para Play 5 e é o que ten a vida. E nada máis. Programa ata aquí se queredes, 1h17, 34, 35, como estábamos mandando aí o reloxo. Por meterlle un detalliño simpático, o Balatro non está baseado no póker, dito polo propio creador, que o xogo que el non xoga póker, que non lle gusta demasiado o póker. Pero a min tampouco me gusta especialmente o póker, pero son as cartas e as xogadas do póker, fillo de puta. Mellor é a escoba. Big Two, que é unha variante do póker en Hong Kong na década dos 80. Paliza. Bueno, non vou dicir nada. Se o dono do xogo di que non está inspirado no póker e quere ser super original e decir que tiene outra inspiración, vale, ok. Son as cartas do póker e son as xogadas do póker, vale, pois alguén anda está perdido. Da igual, non importa, da igual. Me da igual a creatividade deste home que veña de outro sitio. Me parece mellor, é como se me di, no, esto non é el póker, esto me inspiré en la película Toro Salvaje, para, non sei. Pero bueno, as putas cartas do póker, vale? Son os paus do póker e xa está. Mola moito, vale? Este señor pois tamén molará moito porque debe ter unha cabeza privilexiada para facer este tipo de cousas que sempre digo que son super adictivas, que molan e tal. Creo que houve algo de crítica porque a xente como nun xogo de cartas estaba o póker, tiña medo a que houvese algo raro, non? De xogo de cartas, xa sabedes, non, é un xogo totalmente independente do póker, iso é certo, non comparte cousas, pero non ten nada que ver co póker, nin siquiera xogas online, nin nada de nada, é un solitario, vale? É máis, realmente, iso sí que pode entender, está máis cerca da escoba do solitario que do póker en sí, porque o póker xogas contra... Quero dicir, o póker en sí xogas contra o resto da xente. E máis, que sempre di, xogas coas cartas dos demais, estas tipo de frases feitas e tal. Pero vaya, Balatro, con B.
Está moi chulo. Hai moitos, eu creo que moitos streamers estiveron viciando aí atrás. Está Petouno bastante. Petouno, ¿no? A xente está moi está guai, é que está chulo. É puro nervio, vale? De 2 semanas de darlle o balatro e agora creo que sale no móvil, e creo que é un xogo que o vai petar moito porque é moi doado de unha run e punto. E sigues a outra cousa, sabes? Un media run ou díselo aí e tal. Pois nada, podemos acabar aquí, tranquilamente, despedímonos e tal. Vin a serie del programa de los 3 cuerpos. Está ben, se alguén o quere ver, pois está ben. Sen máis, non teño nada máis que decir. Lede o libro, me parece moito máis chulo o libro que a serie. Ana, compañeira, todo ben? Estás ben? Despídeste? Así con unha mensaxe personal, sí. directa. Sí, vale. Acabo de comezar o traballo novo, estou moi contenta. Correcto. Sara, queres ti mandar algunha mensaxe persoal ou dedicación, dedicatoria? Ánimo a todo o mundo, sempre se pode sair de todo. Vos podedes! Positive. Encantoume. Ti, Juan, pillas vacacións, queres mandar un mensaxe de auxilio, estás secuestrado nese zulo. A dedicatoria é que a esta cadeira a mellor compra de todo o ano. Home, que Goti, pode ser a cadeira, está nominada a Goti a cadeira de Totalmente, por diante de Balatro, o que sexa. por diante de buen home, pues no, claro, por suposto. Nada, eu si unha cousa máis ese final, agradecer a toda a xente que nos escoita e que nos ve. Nos escoita bastante máis xente da que nos ve, creo que a xente pois sempre onde empeza un formato pois funciona aí, en iVoox ou en Spotify neste caso, pero sí que seguides aí escoitándonos e tal, esas 200 persoas, 200 reproduccións que ten o iVoox máis ou menos por programa, que sempre digo, non sei que facedes das vosas vidas, pero cada un co seu. E logo, pois, en YouTube tamén apoiando o formato, sexa como for, grazas, que sempre a veces me esquezo, non é cuestión de Patreons ou non Patreons, eu grazas, xa sabedes que mentras haxa unha reproducción, seguiremos intentando facer isto, que total, pois, a nós, pois, estamos máis relaxados e falamos aquí catro vellos coñecidos do que son os videoxogos. Vémonos, ahora sí, un mes, máis ou menos, será a 20 finais de abril, última semana de abril, máis ou menos por aí, e veremos que pasa neste tempo na industria do videoxogo. Paz, amor e moitas apertas. Abur. Au. Décalogo! Adeu.